Quixera presentarvos o proxecto titulado A cultura lúdica e musical a través do xogo tradicional. Trátase dunha serie de vídeos elaborados como material didáctico en formato de pílulas de coñecemento que xorde a raíz da segunda convocatoria de proxectos en MOOC e de apoio das TICs á docencia aprobada pola Universidade de Santiago de Compostela. Participamos neste proxecto diversos docentes das áreas de didáctica da expresión corporal e didáctica da expresión musical e a nosa intención é poñer a disposición do alumnado dos grados de mestre e mestra de educación primaria e infantil dunha serie de material audiovisual para que de forma autónoma se podan adentrar no coñecemento, neste caso, do patrimonio cultural que temos en Galicia a través do xogo tradicional, atendendo fundamentalmente a dous aspectos: o lúdico, neste caso que interveñen o xogo e o movimento, e o musical, manifestacións asociadas de forma xeral aos xogos tradicionais non só en Galicia, senón en todo o mundo. A UNESCO recoñeceu en repetidas ocasións que os xogos populares e tradicionais constitúen unha parte importante do patrimonio cultural inmaterial dunha determinada rexión. En Galicia, como non podía ser menos, os xogos tradicionais galegos tamén supoñen un elemento importante de transmisión do noso patrimonio artístico e cultural. Xogos de nenos, de adultos, danzas, bailes e cancións asociadas ao acto lúdico tamén supoñen un importante medio de transmisión cultural que nos axuda hoxe en día a comprender a nosa historia como pobo, neste caso, a través do xogo tradicional. É innegable o valor educativo do xogo tradicional, coidado tamén a través do currículum educativo, pero insuficiente ao percatarnos do seu decaimento no coñecemento, uso e práctica das novas xeracións. Agardamos que este material que vos presentamos sirva, cando menos, para coñecer e identificar o seu valor cultural, artístico e histórico. E nadie mellor para introducirnos nesta temática que Paco Veiga, mestre, doutor en Educación, elaborou unha tese de doutoramento sobre o xogo popular galego e educación e membro da Asociación Galega do Xogo Popular e Tradicional. Pois referímonos ás actividades do grupo social máis novo da sociedade, actividades que son inherentes á propia evolución do individuo, é dicir, estamos falando de actividades que se desenvolven dun xeito natural e continuo para ir medrando, ir aprendendo, ir integrándose nun medio. E se falamos de persoas adultas, pois case falamos do mesmo. Falamos, neste caso, xa de actividades que, no caso das persoas adultas, procuran algún tipo de competición que non é necesaria nos xogos dos máis pequenos. Uns e outros son actividades que veñen desde a noite dos tempos, por unha parte, e por outra parte, que son recreadas día a día, a pesar dos tempos modernos nos que vivimos, non? Cando falamos de xogos populares e tradicionais, deixando xa a definición xenérica de xogo, falamos de actividades lúdicas nacidas nun grupo social, nun medio determinado. Algúnas desas actividades veñen desde a noite dos tempos, son os xogos tradicionais. Outras actividades, outros xogos, logo, dos que estamos falando son xogos reconvertidos, readaptados ou nacidos en tempos máis recentes que poderíamos denominar populares, aínda que non veñan desde a noite dos tempos. Os xogos veñen desde a noite dos tempos, como decimos, transmiten, sen pretendelo, sen que ninguén o pretenda, transmiten trazos da nosa forma de vida, da adaptación ao medio, das nosas circunstancias vitais en cada época, etc. Por lo tanto, que máis cultura inmaterial que é esa? O noso patrimonio lúdico é dos máis ricos da Península Ibérica, eso non cabe ninguna dúbida. Sen querer dar cifras, porque non se deben dar neste contexto e en ningún outro, nos temos catalogados 123 tipos de xogos, que é unha forma, 1, 2, 3, non foi unha forma de parar, pero cada xogo ten infinitas variantes, estamos falando de milleiros de xogos. Naturalmente, os medios son diferentes, no interior non hai mar, para tirarse a él, por exemplo, o medio non cabe ninguna dúbida de que mediatiza os xogos, non? Sen que uns sexan mellores nin peores, obviamente, son todos xogos que nacen nun medio concreto para unha necesidade lúdica concreta, todos temos necesidade de xogar. O xogo non foi estudado desde a perspectiva científica, digamos, ata o século XIX, non? E é unha das primeiras teorías xa fala xustamente disso, do xogo como adestramento para a vida adulta. Primeira parte, polo tanto, o xogo como adestramento da vida adulta, non? Como adestramento, puro e duro. E despois, unha segunda vertente do asunto pode ser esta. O traballo convértese en xogo cando o ser humano descubre no traballo unha certa gracia. Iso é o que di un investigador portugués chamado Antonio Cabral.
con moi bo criterio, é dicir, que fan, sobre todo as persoas adultas, despois de traballar? Pois ao mellor xogar o que estaban traballando. O xogo ten que valerse do que o medio ofrece. Do que o medio ofrece de xeito natural, é dicir, o xoguete espontáneo, o xoguete que non foi concebido como tal, un pau, xa digo, ou do que ofrece o medio manipulado, é dicir, unha masa expertas que dunha cacholiña de nabo ou dun cachiño dunha pola fan un tirapedras. Que sucede ás veces? Sucede que intentamos trasladar un xogo a outra realidade. E nesa realidade non existe un material. Calquera obxecto se pode convertir en xoguete. Calquera obxecto. Analicemos que fai un neno, unha nena, unha criatura nos primeiros anos de vida. Ou non, nin sequera nos primeiros anos. Agarra pois unha bolsa e convertio noutra cousa diferente. Non? Evidentemente a forma de vida cambiou moito e antes existían as cuadrillas de xogo, que eran auténticas escolas de vida. Digo antes, eu non sei se agora existen, quero supoñer que siguen existindo. Non? Antes xogábamos, no noso caso, na aldea todo o día fora, ninguén se preocupaba por nós, quero dicir, ninguén tiña medo de que tivésemos unha desventura. Nas cidades, nos barrios, antóiaseme que sucedía exactamente o mesmo. Hoxe en día iso é bastante impensable, sobre todo en certos contextos, incluso no medio rural, onde hai unha cantidade de cousas escolares para facer que iso é inmensa. Nos soimos falar de dos conceptos. Por unha parte, o neno alindado, quer decir, o neno que nunca se solta, con perdón, entendas a comparanza, que con todo o respeto, antes levábamos as vacas da corda para que pacesen nos lindes, nas leiras, eran as vacas alindadas, para que non lle fosen pacer ao vecino. Que facemos hoxe cos nenos? Nunca lle soltamos a corda. Iso por unha parte. E despois, por outra parte, enténdase tamén que o digo con todo o respeto, falamos un pouco dos nenos e nenas mascotas, que é dicir, que ás veces parece que concebimos os nosos fillos e fillas como se fosen... Eu xa sei que isto é produto do tempo, sobra decir que o digo con todo o respeto, insisto, pero parece realmente que estamos pendentes del todo o día, e que a nosa xoia, esa criatura, son poucos por unha parte, e por outra parte estamos cuidando, eso protexendo sempre, non? Os xogos máis vistosos a día de hoxe son os birlos, os bolos. Temos infinitas variantes, xogos moi bonitos, xogos de bolos moi realmente chulos, adaptados a contextos determinados. A chave, por suposto, que é un dos deportes tradicionais de Galicia, un dos deportes nacionais de Galicia, porque se xoga en diferentes lugares con materiais diferentes, daí a importancia do material que ofrecía o contorno, pero en esencia consiste no mesmo, en tirar un obxecto contra un obstáculo. E, por suposto, este sí que é o auténtico deporte nacional de Galicia, que é a billarda, non? A estornela. De feito, estamos en proceso parece ser que está en proceso de constitución da Federación Galega de Xogos Tradicionais, que incluiría estes tres xogos deportes, non? Compre non esquecernos de que temos un catálogo riquísimo de deportes, máis deportes tamén, pero un catálogo riquísimo de xogos de xogos de nenos e de nenas que están absolutamente vivos. Outra cousa é que non se practiquen, digamos, cada 2 por 3 na rúa como sucedía antes. Iso son cousas diferentes, pero os xogos están absolutamente vivos e na memoria de todo o mundo. Pero desde a óptica da educación, digamos que está claro que o sistema educativo galego, e non só o sistema educativo, senón as actividades de tempo libre, etc., debían desempeñar un papel máis decidido. Non? Neste sentido, a Asociación Europea aprobou a Declaración de Verona no ano 2015, que justamente propugna isto, que o xogo tradicional se integre nos currículos escolares. Desde Galicia temos feito unha emenda, porque a Declaración de Verona é unha simple manifestación externa de intencións. Desde Galicia temos, digamos, proposto que se analice o xogo, a vixencia do xogo no século XXI, é realmente que se procure saber para que pode servir. Non? Seguramente o camiño está moi pouco andado, é dicir, hai experiencias realmente moi interesantes, pero quedan moito por facer. Eu fago un convite a todos os profesores e profesoras novos, todos os mestres e mestras, para que pensen seriamente en introducir o xogo tradicional no curso. Porque, por outra parte, a nivel legislativo, a súa inclusión é máis ben, non vou decir anecdótica, porque en algúns casos efectivamente sí está introducido, pero
nos temos diferentes líneas de investigación na nosa asociación, por exemplo, sobre o xogo tradicional e a matemática, o xogo tradicional e a plástica, o xogo tradicional, por suposto, a educación física, o xogo tradicional a natureza. Hai moito que facer aí, hai un campo moi grande. Podemos situar os anos 60 do século pasado como o punto no que os xogos tradicionais empezaron a esmorecer na súa práctica. Por qué? Porque se produciu a emigración masiva e en Galicia, sobre todo na Galicia rural, entraron os cartos. Antes non se utilizaban os cartos ordinariamente, nin falta que facía. Entón aí foi posible adquirir xoguetes industriais, que xa existían desde principios do século XX, pero que realmente, sobre todo na xente do común, non se utilizaban. Antes os xoguetes construíase, eso por unha parte, non? Introduciuse, polo tanto, o xoguete industrial. E depois, por outra parte, non cabe ninguna dúbida de que cambiaron as formas de vida. Os nenos e as nenas agora mesmo realmente viven para os traballos escolares. En fin, eu creo que incluso ás veces dun xeito absolutamente exagerado. Eu vexo con certo optimismo. Hai moitos movimentos, xa digo que nos estamos integrados na Asociación Europea de Xogos e Deportes Tradicionais e na nosa contorna hai infinidade de proxectos de moi variada índole, incluso en Galicia tamén. Eu o que lles pediría aos educadores e educadoras, en primeiro lugar, é que se acheguen ao xogo, e ao xogo popular e tradicional en particular, e que descubran realmente que é o que temos aí, e se paga a pena. Se non paga a pena, pois non paga a pena, pero eu creo que realmente o xogo popular e tradicional faríanos un pouco máis felices, aparte de cohesionarnos como pobo e o pasado ten que servir para mirar o futuro, pois de cohesionarnos como pobo e de mirar que camiño podemos seguir no futuro, non? E xa digo, de facer un pouco máis felices os nosos nenos e nenas. Están moi necesitados diso.